Meu pai sufriu un ataque ao corazón hai como 2 anos. Ten dous stents no corazón. Salvouse de milagre, a verdade. E a primeira vez que foi facer un análisis de sangue, eu acompañei no hospital e empecé e veume o principio deste poema que se chama Análise. A Gonzalo Abeleira Suárez. Toquei o sangue do meu pai aberto como un cadro clínico, un gravado imposible de Miró ou unha lúa esmagada contra o teito. Toquei o sangue do meu pai, furguei nil, debullei os seus coágulos un a un e mil a mil procurando, non sei, algún dato, algunha voz que puidese darme razón de min dende moi lonxe. Pero só vin sangue moi vello, quizáis o sangue do meu pai máis vello, pois o levalo ata os beizos e esluílo na lingua, constatei todas as mortes das miñas vidas, todas as vidas dos meus mortos.